Capítulo 6. Nun despacho atoparon toda a información que precisaban para destruir o monstruo das sete caras e o seu imperio de escravitude. Heldes, o escravo amigo de Spistrin, que pillou a Windows XP lavando a súa loira melena pan tempo que yo lo valgo, apuraba, pero Windows XP, a lideresa do grupo supostamente feminista radical do conflicto aquel do garito antro do amigo de Clio Timofónica, co que acabara entendéndose moi ben, xa me entendedes. Sabía que as cousas feitas con xeito acababan saindo mellor que as feitas ás presas. O malo que Heldes tiña razón en que, se non apuraban, pillabas o tren. Escoitáronse pasos, firmes e mecánicos. Pararon o carón da porta, un silencio. Windows XP mira a Heldes, poniendo firme para que o pánico non lle fixase delatadas. Pasos que se alonxan. Un momento de respiro, pensou Heldes. Windows púxose a recoller todo como unha tola. Tirou de Heldes e botaron a correr polo corredor. O fondo, pasos, moitos pasos, moi rápidos. Espertoume unha man fría no pescozo. Podería dicir que espertei de súpeto toda alterada, pero non, a sensación era agradable, bastante agradable. E tanto que non era unha sensación desagradable, foi o primeiro espertar agradable que tiñen anos. Ata que reaccionei, claro. Cando lle vin a cara, quitou un meu alento, non por feo, senón por pedazo bollo. Pensei que estaba no paraíso e mireino toda alelada, xa me entendedes, babeando. El, en por iso, non me miraba do mesmo xeito. Eu diría que con algo de incomprensión, sorpresa ou similar, por non dicir espantado. Tardei en decatarme de que estaba tirada no sofá do descanso do edificio no que vivía o malvado doutor de CPIP e que tiña como candí, enriba de min, a un tío desconhecido, grande demais para poder desfacerme del sen chegar ao punto dos golpes baixos. Con cara dun pelín de mala hostia que me poñía. Xa sei o que ides dicir, que poñer poñenme case todos, pero non é certo. Este poñíame de verdade. Non o de babear, senón de poñer. Os pasos cada vez achegábanse máis. Windows XP e Heldes non daban feito a correr escaleras abaixo para meterse en calquera buraco da mina, para escapar de non sabían quen. Pero que pose tal, mellor era prever que despois chorar. En realidade, elas non o sabían, pero eu, que teño poderes, sí. Os pasos que corrían detrás eran os dos cans asasinos do monstruo das sete caras que o soltara ao medio metro. Ese que se deixou convencer polo monstruo das sete caras con promesas de jacuzzi, saunas e vicios varios e que induciu a toda a tribo a vir a mina, con semellantes promesas tamén. E que cando os outros remataron de escravos para que non o acusaran, lincharan e demais, empregou o milagroso método de... ¡Ya nadie no me quiere! Que funciona que te cagas, perdón, é infalible. É que emprego sempre desde que tiven coñecemento del para escaquearme de calquera metedura de pata en caso de que eu alguna vez meta a pata, porque dentro da perfección, pois iso é prácticamente imposible. Sin querer, claro, porque cando pasara polo despacho do monstruo e vira que alguén revolvía, pensou que era o monstruo das sete caras e foi facerlle a puñeta aos cans asesinos. Pero enganchouselle a chaqueta no pecho e abriu-no sin querer. Se o vedes correr... Windows XP metiuse nunha cova tirando de Heldes. Ali parecía que non había perigo e tiñan luz, co que podían botar un ollo á información que extraeran do despacho. Na documentación, bueno, nos papeluchos que colleron, pero era para que quedase como máis interesante. Atoparon información de sobra sobre o monstruo das sete caras. Windows deduciu ca súa lógica aplastante que, según uns datos confidenciais, que non podo revelar aquí, a mellor maneira de rematar co monstruo das sete caras era lograr que se fluctuase sucesivamente entre a cara super mega fashion de Lonas e a do panadeiro.
porque o segundo non pensaba máis que en comer, e a primeira non pensaba máis que en adelgazar. E todo xeneraría un bloqueo no seu organismo, autodestruindo. A maneira de que as outras caras non aparecesen era moi sinxela, posto que a cara do panadeiro aparecía sempre despois da de super mega fashion de Lolas, porque fama había. E a super mega fashion de Lolas aparecía cando había fame, pero da outra, xa me entendedes. Como todo, se non hai necesidade, créase. Así que fixeron un casting de escravos, colleron os tres máis cachas, obrigáronos a bañarse, poñerse tipo metrosexual, o que hai que ler. E a nos mandaron os aposentos de monstruo. Eles ser eran ben cachimáns, pero ían un pouco asustados, acojonados, que o Serafina non pode estar reñido con dicir a verdade. Conseguiron ter pechado o monstruo cos cachimáns uns 7 días. Cando por fin os escravos quedaron para o arrastre, apareceu un panadeiro con máis fame da de comer que nunca. E a dos enchiu. A super mega fashion de Lolas apareceu cando rematou de facer a digestión e púxose a vomitar como unha tola. Doulle a fame e apareceu o panadeiro. E así, ata que según a lógica de deducción de Windows XP, morriu desintegrado. Liberaron os escravos, para a alegría de algunhas afortunadas peonas que pasaban por Juan Flores naquel momento. Os medios de comunicación viñeron raudos a entrevistar os heróis, porque pese a que case todo o fixera Windows XP, para eles eran os dous. Helldesk fíxose millonario vendendo a súa historia a todas as revistas do corazón, porque Helldesk, despois dunha ducha, ganaba moito. E retirouse gastar toda a pasta, cartos, das exclusivas á Riviera Francesa. Windows XP, pola súa parte, centrouse máis na súa loita contra as injustizas do mundo. Agora que tiña o respaldo da popularidade e o poder da fama, pouco a pouco foi deixando de lado a Timofónica. O investigador, que era tan bo que todos dicían que era la polla, pero eu son demasiado fina para repetir semellante cousa, tivo que deixar de lado a investigación sobre a dama misteriosa da balada clásica, porque recibiu unha chamada alarmante. Non, esta vez non era a señorita Newlook alterada pola inexplicable desaparición do despistado doutor Zixel 650. Era o Yeti. Sí, o Yeti. Que chamaba alarmado porque despois do último e desastroso partido do Depor, a lideresa do sector A, a nosa radical favorita, agora membra das Ángeles de Charlitas, grupo adicado á defensa das febres inocentes e indefensas do mundo, que non entendo eu que, con tantas defensoras da xustiza dos inocentes e tal, que aínda houbese problemas, perdón, incidencias no mundo. Desapareceu misteriosamente. O Yeti supoñía que agarrara unha que ni para qué, e que agora estaría perdida por sabe Dios onde. E o peor, sabe Dios con quen. Claro que este último punto xa trataría el de arreglarlo en privado. O investigador estaba xa baixando de camiño a rúa para recoller as pistas o antes posible e non perder ningún posible rastro. Tan pronto como saiu do ascensor soulle unha chamada perdida. Era unha mensaxe de Ross. Ross era un... como dicilo? Era un greñudo de vida disipada. Moi bo rapaz e todo iso, pero non deixaba de ser un greñudo de vida disipada que non facía máis que andar de troula por aí con outro greñudo, un tal Pelusa, que tal andaba. Rox coñeciu a Windows XP na peluquería, onde senón? Porque ser pode ser moi arrastrado, pero iso non quita ter unha melena divina. Rox chamara ao investigador porque vira Windows XP a lideresa do sector A, a mariposa, a Poppy e a non sei quen máis meterse nunha limusín desas altas horas da noite. Bueno, aquelas horas da noite. E pareceulle extraño. Ben, el era así. A outros teríalle pinta dunha despedida de solteira, pero a él pareceulle extraño. E que compartía o gusto de Celia polas infusións relaxantes. Xa non fai falta dicir máis. O investigador, que coñecía a Rox daquel caso de Crawford, que a non seguía pola Riviera Francesa cun home moi importante do que non se pode dicir o nome, pero que xa
vou dicir as iniciais, porque mira, total, a exclusiva non me pagan, pero doume o gusto de dicilo, que sí. Das camisetas desteñidas do grupo de heavy metal. Que se tal, xa vos conto outro día. Non lle daba demasiada importancia as súas informacións porque é que xa o coñecía. Ademais non lle gustaba moito porque fixera moi boas migas con Celia e distraía do seu traballo. Sí, era posible distraíla máis. Pero a coincidencia ca chamada do Yeti pareciulle máis que interesante. Cando me di posto de pé, xa non me pareciu tan pedazo bollo como cando estaba tirada. Ao final tampouco era tan alto, nin tan grande, nin tan sexy, xa casi me estaban dando ganas de volverme deitar. Que nada, que nin me poñía sequera. Xusto tivo efecto contrario nel, porque xa non poñía aquela cara de case enfado. Para min que lle estaba cambiando a cara de campión que poñía FR cando andaba de ligoteo no seu coche alo por Beijing. A cara ser non sería a mesma que poñía FR de ligoteo por Beijing, pero a actitude xa se lle parecía demais. Mirei no de arriba abaixo como a quen mira a un coordinador estresado e dei a volta para seguir escaleras arriba en dirección ao piso do malvado doutor TCPIP. El agarroume por un brazo, cousa que nunca ende xa máis debiu facer. Chanteille unha patada vendada, xa me entendedes, e seguía subindo. Diante da porta do malvado doutor TCPIP non se escoitaba nada. Non se vía luz por debaixo da porta e o cerrollo estaba tapado, co que me librei de que a ladra da súa nai me metese un pau por un ollo. Referencia a un clásico popular. Con todo o morro, e tendo en conta que xa eran as tantas da mañá, deille o timbre. No relanzo, soou como un trono, pero dentro nin se debeu escoitar porque ni puto caso que me fixeron. Insistín, volvín darlle o timbre, volviu soar como un trono, volveron a ni puto caso facerme. E volvín darlle o timbre, volviu soar como un trono, e de súpeto algo que me agarra polo pescozo impedíndome case respirar. A outra que vira Rox era a señorita New Look. Sí, tal como o ledes, imagino porque alguén tiña que poñer o toque de clase naquel grupo de escándalo. Porque imos ver, as Ángeles de Charlitas eran tres loitadoras en prol dos inocentes estupendas, pero a lideresa do sector A, que compartía afición co Yeti polo whisky on drugs, Mariposa, nosa Happy Flower, que entre os campeonatos de Flying Cups e os de Little Flying Cups non daba feito, Poppy, que tamén lle daba ben as Little Flying Cups, e Windows XP, que tamén loitaba moito pola xustiza e a liberdade, pero cando se poñía... Bueno, que polas tantas xa podía ser a cousa de desastre total. Como se coñeceran cando da miña desaparición no despacho de naquel tempo Mariposa, que xa sabemos que non era dela, tampouco meu, para que imos enganarnos, era de Crawford. Que como sou un investigador que a que non se sabía quen era, era a señorita Siga New Look? Pois moi fácil. Por primeira vez na historia de Crawford Investigations, fora o despistado doutor Fixel 650 quen dera a voz de alarma. Que tampouco é que estivera moi alarmado, bueno, sí, que estaba moi alarmado, pero o seu estilo, como ele era tan tranquilo. E sabía das indispensables saídas nocturnas de Siga, reitero que saía por necesidade, non por vicio, máis que mal pensadas. Pois ao primeiro pensou que se retrasara un pouco, porque aínda que ademais de estilosa era máis puntual que o horario Greenwich, sempre podía haber unha primeira vez. Xa cando pasaron 5 minutos, viu que aquilo non era normal e decidiu chamar o único número que había na axenda de Siga anotado como emerxencias. E que a pobre tiña que estar preparada co especime que tiña na casa. O investigador chegou ao ático onde vivían o despistado o doutor Fixel 650 e a estilosa señorita New Look. Bueno, aquilo era para perder o gusto, todo acristalado, o carón das estrelas, con todo impecable, cada cousa no seu sitio, menos no despacho do despistado doutor Fixel 650, que non había que entrase, todo cheo de papéis por todas partes, no mellor dos casos, porque tiña a mesma manía que os magos de Terry Pratchett de empregar lonchas de bacon como separadores. Aquilo era unha guarrería, pero os homes xa se sabe. Estiveron falando un bo anaco antes de meterse en materia, porque os comezaron falando de que era tarde, despois
comentaron o partido de fútbol, despois de non sei que xa sei que era moi bonito, e así ata que por fin se puxeron a falar do que realmente nos interesa a nós. Según o despistado doutor Zixel 650, a señorita New Look fora dormir aquela noite como sempre. Era de supoñer que pasada a medianoite se erguese para as súas escapadas nocturnas, como sempre. Que soubese non quedara con ninguén, nin tiña previsto ir a ningunha festa vampira nin nada. De feito, no oupeiro non faltaba ningún dos elegantes traxes que siga levaba sempre ás festas. Nin lle sacara as etiquetas os que acababa de mercar na tenda de Venecia, aquela ricachona vida a menos que tiña unha tenda de disfraces de alto nivel. Todo aquilo levou ao noso investigador ao punto onde lle dixera a Rox que vira as nosas intrépidas heroínas meterse na limusina. Aparentemente non había sinais de loita, xa dixera a Rox que entraran moi animadas. Fixo varias preguntas aos matóns, enténdase vixiantes dos garitos a antros da zona. E entre os 15 entrevistados conseguiu reconstruir a matrícula da limusina. Tanto músculo, tanto músculo. Era xa moi tarde. Volviu para a súa casa a dormir algo antes de volver ao despacho, porque iso sí, algo aínda que fose pouco, había que dormir. Pero o máis importante era o da ducha, a colonia e o traxe de marca, que para iso era o investigador. O brazo que me afogaba seguía apertando, a nai que o pariu. Ao mesmo tempo, unha manta voume a boca. Nestas circunstancias, o único que acertaba a pensar máis ben a desixar, bueno, que case suplicaba, era: por Deus, que sexa dos que lavas máis despois. Porque era o mesmo que toparan as escaleiras, podía llever os pinchos do pelo. Tiña un peinado un tanto extraño, como saído dun cómic manga, todo para arriba en pinchos. Sería a moda. Eu agarraba a man con forza intentando que me deixase libre, pero nada. Cando sentiu o meu calcañar na súa perna, daquela xa se abrandou e soltoume. Choraba, o pobre choraba, estaba lle ben por meterse comigo. Armou ali un escándalo tal que se os veciños non espertaran é que estaban empachados de tranquilizantes. E non espertaron. Cando a criatura se repuxo, fixome un xesto co dedo, mal pensados. Para que calase? Aínda tiña morro o tío, despois da que montou el co seu drama. E o tamboiña non dixen nin pío. Daquela el sacou a carteira e ensinoume unha tarxeta. A tarxeta era unha especie de carné do Centro Superior de Investigacións, que o tío me ensinou con todo o orgullo do mundo. A min, a verdade, é que me deixou indiferente, porque, a ver, aquilo ben podía ser calquera cousa. Eu que sabía, nunca antes vira un carné do Centro Superior de Investigacións. E no suposto de que fose certo, e de que o tío fose do Centro Superior de Investigacións, podía el acabar cazándome no mundo. Sabía el onde estaba o fin da Orde da Vella. Podía el descubrir as vacinas para as enfermidades do mundo. Non, pois daquela tanta cousa tampouco era. Eu ia pasar del e volver a tocar o timbre, pero desta vez sacou unha pistola da chaqueta e apuntoume. Pero imos ver. Que a min tanto me dá, que se tiña que volver a pegarlle unha patada vendada, que eu facía sin máis. A min con pistolillas, a ver, que nin me mutaba, o tío desesperouse, guardou a pistola e comezou a suplicar. Mal feito, porque a min me doa a risa, home por Dios. Comprendo que estou estupenda, pero hai que saber manter o tipo. A limusina era dunha compañía de coches de aluguer de coches de moito requinte, caros, que casualmente rexentaba Spistrin, o carceleiro aquel do conflicto liberación da mina de Juan Flórez que resolviu Windows XP, pero que tivera que compartir méritos con Geldes. O investigador erguiuse con moita enerxía e moi animado, posto que lle chamaba moito a atención o caso da misteriosa desaparición das nosas heroínas, polo feito do misterio en sí. Pero no fondo, no fondo, ou bueno, igual non tan no fondo, como andaba polo medio despistado do doutor Zixel 650 e a estilosa señorita New Look, por unha sinxela regla de tres, igual volvía Catwoman. Ou a rubia aquela do paso peonil que tampouco estaba mal. É que a estas alturas da banda sonora xa case lle viña dando igual. Erguiuse, duchouse,
puso a su colonia de marca o traje de diseñador famoso, que no digo nombre porque no me pagan la publicidad, y como tampoco tengo mayor interés ni es fundamental para el desenvolvimiento de la historia, pues no lo digo ya. Es ahí cada o seu despacho.